Moi boas, mister, que tal, como estamos? Unha semana máis, novo encontro, co chip cambiado, tras o encontro do domingo pasado. Bueno, esta semana, partido sábado, na Cheda, contra o Lugo B, un equipo xoven, que ten moitas ganas de demostrar moito. Ao final, un filial xa sabemos como son xente na que van ir sempre ao máximo, ao 100%. Como plantexaches esta semana? Moi boas. Bueno, é un rival, está sendo a revelación da Liga. É un equipo completamente novo, creo que só quedan un ou dous xogadores do ano pasado, xogadores moi xóvenes, sobre todo 19, 20 anos, casi todos do 2006, 2005, bueno, son apostas do clube, teñen 3-4 xogadores que están destacando moito, están chamando a atención en terceira división, bueno, é un moi bo rival. Sabemos que aparte ir a Lugo é un viaxe longo, agora ás 4 da tarde, bueno, é complicada, temos que controlar os temas das comidas, bueno, vai ser un rival difícil e un partido moi complicado. Cal crees que pode ser o motivo dun partido tan cedo? Bueno, pois eso non o sei, será creo que o San Froilán en Lugo, tendrán temas festivos, eu creo que aparte a Cheda é un campo que é municipal, entonces haberá moitos equipos, ou xogará outro equipo a 6 da tarde, e pasará como na Grela co Silva, que prefieren xogar o primeiro partido porque así teñen o campo libre para o aquecemento, con tranquilidade, con todo, bueno, supongo que será un tema deses, pero descoñezco. A convocatoria da mañán ten un aliciente destacado, regresa Ángel a unha convocatoria despois de prácticamente un ano sin xogar, un ano no que tuvo que traballar en silencio moitísimo. Como ves ti, Ángel? Bueno, vexo moi ben, bueno, eu creo que é un motivo de alegría para todo o clube, un xogador que leva aquí 6, 7 anos con nós, co ano pasado ten ese percance, bueno, pois darlle moito ánimo, moito cariño, vai ser unha alegría volver a velo de corto, aínda é cedo, necesita ritmo, necesita coller partidos, necesita confianza, bueno, nos imos a dar, porque para nós e para o clube é un xogador fundamental. Repasando tamén esta semana, unha semana moi especial, sacaron a lista de convocados do primeiro adestramento da selección gallega. 4 dos nosos van convocados, eso demostra tamén o gran traballo grupal que se está facendo, demostra o gran grupo que hai, que destaquen 4 xogadores para ir a este primeiro adestramento, algo non? Sí, é un motivo de orgullo que sexamos o equipo que máis xogadores vai levar Galicia, que máis xogadores van a representar, bueno, ademais xogadores que non repiten, que podía haber ido Caraván, só repite Brais Vidal, podía haber ido Ander, bueno, eu levaría todos, evidentemente. Para mí son os mellores, nada, darlle a enhorabuena a Landeira, a Lubi, a Raúl, a Vidi, bueno, é un motivo de orgullo. Xa para rematar, están todos os xogadores disponibles para este encontro? Non, Landeira non vai estar con nós, bueno, é unha baixa sensible porque estaba a pasar un momento de forma importante, recuperamos a Ángel, bueno, temos 2-3 xogadores que están tocados, pero contamos a ver se non teñen ningún percance, ninguén que andar facendo cambio na primeira metade ni no descanso, que estamos últimamente tendo bastantes percances dese tipo, pois oxalá todo vaya ben e tregamos os 3 puntos. Moitas gracias. A ti.